Ola, hoxe vouvos falar sobre Cartas de inverno, de Agustín Fernández Paz. Trata sobre unha rapaza, a irmá de Xavier, que recibe cartas de seu irmá que xa había moito tempo que non sabía nada del. Nas cartas pon que as lea se está moi intrigada, senón que llas leve ao comisario. Adrián, un home que recorre o mundo, decide comprar unha casa cerca da do seu amigo Xavier. Eles coñécense de ir a bachiller. Xavier dille que encontrou un anuncio dunha casa en Meigada. Brovea con el e Adrián decide comprala. Fala cos propietarios e non hai problema de comprala. Ao final decide comprala polos cartos que sexa e arreglala. Se queres saber o final, lee o libro. Trata sobre algo de aventura. O libro é corto de ler. O persoaxe que máis me gustou foi a irmá de Xavier, porque non ten medo de nada. Agustín Fernández Paz naceu no ano 1947 e morreu no ano 2016. Foi un escritor galego de literatura galega.